Benvidos a Santiago, si. Como hai confianza con este home, vou comezar a entrevista dicíndolle 45 minutos de pregón, Modesto. 45, bueno, 90 minutos, pero 90 realmente... minutos de pregón. 90 minutos intercalados, ¿no? Que intercalamos por primeira vez música, textos, e, bueno, eu non penso... che volven nombrar pregoeiro de nada. Espero que non, o sea, pregoeiro máis dunha vez non, por favor, pero penso que isto é típico da Semana Santa, non? Que o sí. pregón sexa máis longo do que entendemos por un pregón. Sí, a ver, nós, a verdade, adoptamos un modelo moito máis andaluz no que é a estética, non? E si é verdade que no sur, digamos, pois a tradición desto é maior, entonces tamén é normal que se extenda máis, non? Nós non quixemos chegar a eses límites, non podemos decir que os grandes pregoneiros do sur, digas un García Barbeito ou digas un Carlos Herrera, fixeron pregóns de 1 hora, 10, 15 minutos, solo leídos. Claro, eso aquí era inviable, non? Claro. Si pensamos en algo un pouquiño máis longo do tradicional, o sea, uns 40 minutos, e para precisamente non facelo tan tedioso, se nos ocurriu a idea de intercalar a música co texto. Tiña un risco, dixemos, o mellor perden o fío totalmente do texto no medio. A verdade é que estamos moi satisfeitos. Vale, ti cantos anos, Modesto Gómez é o pregoeiro deste ano da Semana Santa compostelana. Sí. Penso que é un homenaxe, se pode considerar un homenaxe este feito, máis que merecido pola túa vinculación, polo teu compromiso, e sobre todo por algo moi importante que o mellor é o que menos se valora, que é como nos convences o resto, os que somos menos semanasanteiros, non? Como nos convences do importante que é a Semana Santa nesta cidade. Esa labor didáctica que ti tes e que a tes de por ti é algo impagable nunha cidade. Entón, cantos anos levas ti vinculado ca Semana Santa? Pois decía outro día cando me entrevistaban tamén por tema do pregón, non? Porque a verdade é que é unha cousa que non pensas, claro. Pensas cando realmente che fan a pregunta. Que eu empecéi no ano 85, non? Vencellado a cofradía do meu barrio, eu nacín. O sea, 30 anos. 30 anos, prácticamente, bueno, non tanto, quizá un poquinho menos, pero sí, por aí aproximadamente. Sí, 27, que máis dá? Efectivamente, 27 anos, non? É verdade que a Semana Santa, o que falábamos antes, é algo moi vivencial e é algo que as persoas que o mamamos, pois temos esa querencia especial por ela, non? Que é difícil a veces de facerlo entender a alguén para o que a festa é allea, non? Pero, sí, a verdade é que é un orgullo, non ten a relevancia, por suposto, que pode ter noutros sitios, non? Un día como onte, ou antonte, ou o día que se faga o pregón en cada sitio, non? Pois unha cidade, fai un par de semanas, o Domingo de Pasión, pois Sevilla paralízase, coincidía coas eleccións andaluzas, e constanos que realmente moita xente foi a votar despois dos pregóns. É verdade que para eles é unha efeméride. Aquí en Santiago, pois é verdade, estamos camiñando con paso firme, pero non ten a mesma tradición. Entre outras cousas, porque as cotas de religiosidade popular de Santiago cúbrense en outros terreos como o Camiño de Santiago, xa non é o mesmo caso de Ferrol, Viveiro, que viven un poquinho máis da Semana Santa. Ti sempre polo exemplo da Andalucía. Ás veces non te los ollos demasiado postos no sur de España. Sí, a ver, eu penso que... Non se pode acusar deso, de estar sempre mirando... Totalmente, eu asumo a culpa, iría ao cárcere sin dúbida, non? Pero eu estás penso... orgulloso de facelo. Sí, porque eu penso que hai referentes, non? Se alguén é pintor e fala de Matisse, pois creo que nadie vai a discutir que a súa referencia sea Matisse, non? Se alguén é músico e fala de Chopin, pois creo que ninguén vai a discutir isto. Se alguén fala de Semana Santa e non fala de Sevilla, creo que ten un problema de distorsión visual. Entón, quero decir, os modelos están aí. Sevilla é unha Semana Santa tampouco tan anterga. O modelo Rodríguez Ojeda, que é de principios do século pasado, dos anos 1900, foi o que cambiou a Semana Santa de Sevilla a través da Macarena, non? E ese modelo estéticamente impresionante. Eu recordo, cando estuven aquí fai moi pouquiñas datas con Carlos Herrera, non? Que el decía que realmente a Semana Santa de Sevilla hai que entendela desde a óptica de que os sevillanos viven para a posta en escena. Son un pobo que vive de poñerse en escena, de saber venderse. Entón, se queremos ter unha festa estéticamente boa, tendremos que mirarnos nos que saben venderse. Eu lembro unha Semana Santa na que
Eu son un damnificado a Semana Santa. Posiblemente. Eu son un damnificado a Semana Santa porque a xente que vivimos na zona bella, tirando cara ao barrio de San Pedro, dende principios de marzo estamos cos tambores a partir das 8 da tarde, día tras día. Pero eso, lembro unha Semana Santa de hai como 3 anos, que xa falamos dese momento, en que eu estaba tomando algo, penso que era un Xoves Santo, empezamos a coitar os tambores, baixamos e chegamos á Rúa do Vilar e de repente, o de falar de estética, de repente estaba pasando unha procesión e iba todo o mundo de escuro menos un neno vestido de vermello. Plásticamente era increíble. A imaxe era increíble, un capuchón, refiro, un neno, un capuchón vestido de vermello. Non valoramos, ou ás veces parece como nos atrevemos a valorar a estética de algo religioso, non? Sí, a verdade é que a Semana Santa é moitas cousas, non? Eu digo que é algo moi sensorial, é a festa dos sentidos, non por calquera cousa se celebra no inicio da primavera, é o momento no que precisamente volvo ao sur, non? Explotan todos os sentidos, os azarnos naranxos, o sea, é algo que che entra por todos os sentidos. Entonces, realmente eu penso que perder esa parte estética, perder esa dimensión, sería privala do máis maravilloso que ten. Evidentemente, a parte interna, a parte do fervor, cada un ten que medila na súa xusta medida, non? Pero a un se lle conquista sempre polo exterior, non? Ti podes querer moito a tua parella, e eu tamén, e a tua parella pode che acabar conquistando polo interior, e é o desexable, claro. Pero como non che chegue polo exterior, complicado que chegue a outra línea, non? Para uns sectores eres... como hai confianza, insisto, sí, total. Eres carca porque estás moi vinculado para a Semana Santa. Seguro. A Semana Santa é para outros sectores eres demasiado moderno dentro do sector máis conservador. Sí, sí. Que difícil, non? Pero eu penso que... Sabes que me acabo de imaginar? Isto dos circos que era como unha bola e hai unha táboa e tens que estar como... En equilibrio permanente, sí, equilibrio permanente. Sí, pero bueno, entonces debe ser unha cousa non eu, non? Que estamos moi de moda, non? Porque... Tamén che digo, claro, que dis ti? O problema non é meu, o problema é como me ven de fora, non o que... Sí, é un momento de equilibrio, é un momento na política, na sociedade, é un momento de equilibrio, non? Entón, eu penso que é un momento moi interesante para a Semana Santa. É un desos momentos tamén no que se vai a marcar que entremos nunha fase de declive ou que entremos nunha fase de expansión, non? Entón, bueno, pois, mira, paradóxicamente, eu recordo unha persoa que tamén era do sur, coincidente, non pasa nada, non? Que sempre nos decía que a eles no sur sempre lle funcionaran mellor as Semanas Santas con gobernos de esquerdas. Pode parecer sí. Estranísimo, verdad? Sería outra desas contradicións, sí. Non? Bueno, pois é que a Semana Santa é unha cuestión de contradicións, non? E a veces, pois, bueno, pois aí está. Eu coñezo a moita xente que desfila con nós, non é creente, pero que a súa primeira aproximación a un acto de fe e ao final acaba convencéndose que non é que nós sexamos os que queremos convertir a xente. Claro. Pero, bueno, nós damos unha opción. Nós non obrigamos a nadie. Si me parece a veces moi forte... Ni mirades carnet na cofradía de estudiantes, ni mirades carnet de ningún tipo para que poidan participar na... Para nada. Penso que ao revés, a riqueza, e ora gracias a Deus tamén, digamos, co Papa que temos agora, pois isto nos está axudando, non? Porque antes tamén, digamos que desde algunhas xerarquías tamén había como unha impostura demasiado de según quen non se lle pode aceptar. Eu penso que eso se está abrindo e isto está sendo maravilloso, non? Na diversidade sempre está o gusto, a boa estética e a capacidade crítica, que é importantísima para que algo vaya adiante. O teu pregón este ano parece como que tapou todo o que se fai por todos os anos, cando chega a época de Semana Santa, a cofradía de estudantes sempre ten novidades, pois actos solidarios, bueno, sempre ten unha serie de... E parece que este ano o teu pregón tapou todo o que está a facer, ou non sei se este ano, como xa tiñan o... Aprazou, sí. Aprazou, non? Sí. De feito, sí, agora estamos ca campaña solidaria de todos os anos, digamos que nos parecía que, como queríamos introducir, non, ese novo modelo, esa nova estética no que sería o pregón, non? Pois creíamos que deberíamos concentrar as nosas forzas hasta o momento do pregón en ese evento, e sí, temos a maquinaria xa posta, perdón pola palabra maquinaria, sona moi empresarial, non? Pero temos a maquinaria xa posta para que a acción de pois Vive a Paixón que facemos todos os anos coa Secretaría Xeral de Política Lingüística volverá a porse en marcha esta semana. Adianto tamén que en estas semanas, bueno, creo que posiblemente
antonte ou fai 2 ou 3 días, se non fallo, fixo a presentación dun concurso de debuxo no que participa a Concellaría de Educación tamén de Santiago con escolares de Santiago, no que queremos introducir unha vertente moi interesante, non? Que os nenos nos digan como sería para eles unha pasión actual, unha paixón actual. E que creemos que, eu outro día decía no pregón, non? Que está moi ben sacar santos á rúa, está moi ben poñerte un caperucho, está moi ben desfilar cos pés descalzos, non? A verdadeira paixón dunha cidade se mide polas accións solidarias e pola xente que realmente o necesita, non? Eu falaba da cociña económica, eu falaba do Cotolengo, eu falaba de Proxecto Home, de Cáritas, o albergue de San Francisco. Facemos unha cousa, das cousas das que falaches, vas nolas contar despois dun pequeno parón. Facemos un pequeno parón nesta conversa. A que fala que dá gusto? Pois non o perdan tampouco todos os luns a súa columna del Correo Gallego. Paga moito a pena a columna de Modesto. E non o digo porque sea amigo, sino porque eu leo o que escribe Modesto. Facemos un pequeno parón neste programa de as portas da Semana Santa. Despois contanos Modesto Gómez de que falou no pregón deste ano. Home, non vou dicir Casabranca, porque iso xa está xa está moi traballado, non sei, non? Mr. River, as de Clint Eastwood gústanme. Os discos antigos de Señor Chinarro, que é un autor andaluz, que para min é pura poesía. Pois mira, Herba Moura, de Teresa Moure. É un libro que cando lin que me encantou, é un libro que fala un pouco... É unha mestura de novela e ensaio e... Non sei, a mí me gusta moito como escribela, entón, cando a lees, percibes moi ben o sentido, aínda que a veces utilice moitas palabras, moitos adxetivos para identificar as cousas, fai que as entendas totalmente. Non quero dicir que eso sexa unha non mala característica, senón ao contrario, axuda moito a meterte na historia. E me impactou moito, me gustou moito. American History X. Es una película, ¿no?, de trasfondo político que al fin y al cabo para mí son las que máis me gustan. O grupo que se chama Santa Lucía e a canción é Elévate. Gústame moito porque é música de carácter pois non moi comercial, pero é dance, pois electrónica, música electrónica, pero que pois ambienta. Ir polas rúas escoitando esa canción, pois é unha canción que recomendaría. A min gustame moito os autores xaponeses, gustame Haruki Murakami ou Ryo Murakami, gustame Azul casi transparente, que ten uns anos xa, pero é moi bo. Por a historia que conta e sobre todo por aproximarnos a ideas tan diferentes, a culturas tan diferentes, tan alleas. Hoxe no programa temos connosco a Modesto Gómez, que aparte de formar parte da Cofradía de Estudantes, pois foi o encargado de dalo pregón desta Semana Santa compostelana. Ese pregón que durou hora e media, 40 minutos de pregón e música no medio. Aguantou a xente? Sí, a verdade é que a mellor sensación, Carlos, foi salir dali e ver as caras da xente. Porque realmente eu tiña moito medo. Teño que recoñecer que tiña moito medo. É un risco. Eu que estou acostumado realmente pola miña profesión a falar en público, non? E sempre me decían, ti non vas a ter problema. Creo que a veces as grandes citas fan que a un se lle encolla o corazón, non? E 40 minutos, eu tamén estou acostumado a falar en público, pero pensas que tes 40 minutos. 40 minutos é a duración dun capítulo dunha serie. Pois en vez de ter un capítulo de Castle, para que se faga unha idea, en vez de ter un capítulo de Castle, o tempo que dura o capítulo está Modesto falando. Efectivamente. É que moito tempo. Eu resumo cho nunha frase de alguén, non? Que nada máis acabar, houbo moitas xente que se me acercou e que me felicitou, bueno, gracias a todos, non? Eu penso que tampouco foi semellante cousa como moitos me dixeron, pero sí que é verdad que o resumiría en dúas, non? Hubo alguén que me dixo, se estuveras media hora máis, estaría encantado escoitando. Bueno, mellor Sí, porque era o meu medo, non? Claro. Tiña moito medo. Medo a que o intercalar música con texto a veces se perdera o fío tanto dunha cousa como da outra, medo a que se fixera excesivo porque, bueno, estamos acostumados aquí a pregóns de 20-25 minutos, claro, era prácticamente o dobre, entonces tiña un pouco de medo en eso, non? E de que falaches? Pois mira, falei da Semana Santa que eu vivín, non? Creo que falei de algo moi vivencial. Eu decía ao principio, eu non quería facer un pregón en retablos, de arte policromado, eu non son historiador do arte, ni siquiera de capillismo, de beatitud, porque tampouco, bueno, pois son un cristiano da pé, pero non son o exemplo do cristianismo en vena, vamos a decir así, non?
Entón, eu quería facer un pregón da xente. Eu tiña claro que quería facer un pregón da xente que compartiu comigo nestes 30 anos a Semana Santa de Santiago. E quería tratar de, en un pouquiño, nun dos poemas final, decía, si cheguei ao teu corazón, que máis pode pedir un pregoeiro, non? Arañar un pouquiño o corazón de cada quen e conseguir que ese medio decímetro cúbico de lágrima que cada un pudera ter dentro, non? E creo que moita xente o conseguín, e iso foi o mellor dos éxitos. E isto alternáchelo con música. Con música, efectivamente. Interpretada pola banda municipal. A banda municipal e a banda de cornetas e tambores de Viveiro. Mesturamos precisamente o que eran para nós os sonidos da Semana Santa. Cornetas e tambores e banda de música. E eran composicións de Semana Santa. Composicións todo de Semana Santa. Música, mesturamos, no caso da banda municipal, música clásica, sonou a Serenata de Schubert, sonou o Largo de Händel, o Adagio de Albinoni, mezcláronse pezas propiamente de interpretación para procesión, como foi Jerusalén, e a banda de cornetas e tambores tocou pezas de Semana Santa de bandas de cornetas e tambores. Pero claro, isto sacado do seu entorno podía tremer, tiña que ser moi espectacular, non? Eu penso que sí, que esa é a palabra, non? A palabra que máis nos repetiron, non? Que realmente foi, non sei se espectacular, non quero ser soberbio na expresión, pero sí diferente. Mira, Modesto, ao final todos temos un punto primitivo que se ve pois na mascleta en Valencia, ou se ve cos sons dos tambores. Temos algo de primitivo que as explosións de son, sí. A forza no son, ao final gustanos escoitar eso, a banda de tambores e cornetas nun espacio pechado, bueno, son esas cousas que che poñen os... Sí, sí. Un cofrade díxome, tremín casilla. Claro. Eso para min foi importante, non? O que che decía antes, recordo unha persona que viña de fora, non vou a decir de onde por non tipificalo, sí. Non? E que nos dixo, ogallá poderamos ter na nosa cidade un pregón como este. Bueno, son pequenos detalles que che enchen de orgullo, non? Como pode disfrutar un compostelán da Semana Santa? Eu penso que pouquiño a pouco, non? Eu sou moi reacio a esa xente que de repente xa che pon a ficha adiante, fan que firmes, entres, pague la cuota, desfiles e creas que xa por dereito divino tes que estar de por vida. Eu sempre conto mismo, posiblemente cho dixen moitas veces, non? Pero eu penso que o que desfila nunha procesión coñezo a moi poucos casos, hai algúns, pero moi poucos, que non repita. Por qué? Cada un ten os seus motivos. Eu penso que nesta sociedade de ruído vou a ser moi aséptico, quizá moi pouco relixioso, pero quero empezar polo máis fácil, non? Pola mellor das aproximacións. Nesta sociedade de ruído, ter a posibilidade, como decía tamén nunha parte do pregón, non? De, durante 2 horas, mirar sin ser visto, escoitar sin ser oído, e sentir que paseas pola túa cidade e que tes como unha situación de dominio de todo, sin que nadie te espíe, en silencio, é maravilloso. E a partir de aí, cada un sabe o que o corazón lle vai dicindo desde dentro, pero teno que experimentar, Que non é casi nada, Que non é casi nada. Pero tamén, como espectador... Pois como espectador eu penso que eso, primeiro... Porque claro, que parece que si non formas parte das cofradías... Para nada. Igual que un clube de baloncesto nunca sería o que é sin afición, as procesións nunca serían o que é sin a xente na rúa, non? Te imagínate unha procesión saindo e eles solos, non? Sería unha cousa moi tétrica, non? Mira, recordo que decía Antonio García Barbeito, cando entrevistaron despois do pregón que dou en 2010 na Semana Santa de Sevilla, decía que claro, que para entender Sevilla, unha vez subir a Zamora, non? E decía, é que aquilo, claro, é tremendo, non? Dache ganas de darlle o pésame a cada un dos que pasa, porque é triste. É unha festa triste. Claro. É outro tipo de estética, non? Pero eu creo que, por exemplo, o éxito de Sevilla o éxito de Andalucía é que superon convertir o que é a manifestación desos días nunha festa. Sempre decía Carlos Herrera, porque nós nos demos conta, ao contrario de moita xente do que pasa en Castilla, que isto non se acaba o viernes, que Cristo non morre. A clave é que Cristo resucitou. Se non o miras desde esa perspectiva, nunca entenderás as palmas, nunca entenderás as castañuelas, pero que aquí non celebramos que Cristo morreu. Celebramos que Cristo resucitou. Claro, nunca nos olvidemos de eso. E a veces eu creo que esa tetricidade a maiores, sí, é verdad, ten a súa parte de estética, non? Hai a xente que lle gusta moito, non? Pero eu creo que o bonito de salir a ver as procesións á rúa son os contrastes. Poder ver algo moi festivo, algo moi dinámico, algo moi diferente, e é que temos a cidade maravillosa.
porque Compostela é o marco que toda a cofradía Non me querría podo ter. resistir a facerche un comentario. Tamén o contraste é ver a Melanie Griffith dun balcón. Posiblemente. Enriba dunha cadena de comida lixo. Creo que non vamos a ter moito máis esa No, oportunidade, pero claro, eso para min era o gran contraste. O gran contraste ver a Semana Santa con Melanie É Griffith verdad. ali. Este ano perderemos a Pantoxe e a Melanie Griffith, pero recuperemos outras imaxes. Mira, desde un punto de vista profesional, ti escribiches discursos para a xente, chegaches a participar en pregóns que outros leron. Como é escribir para un pregón? Moi difícil. Eu digo que é unha das cousas máis difíciles de escribir. E digoche por qué, non? Cando un escribe un artigo, ou cando un escribe unha novela, ou cando un escribe un conto, un escribe e conta o que ten dentro. Cando un escribe un pregón, en cada frase, un ve as caras que vai a ter enfrente. E iso dá pánico. Sabes que cada frase vai a ser interpretada por cada persoa dunha maneira distinta. Claro. E estás dicindo, deixo así ou non. Se o escribo así, ferirá unha sensibilidade ou non. É tremendamente difícil. Para mí, teño que recoñecer que chegou un punto escribino con bastante antelación, non? Primeiro, hombre... Bueno, claro, home, é que 40 minutos falando, como no, dixes pa última hora... Pero foi fácil, eu creo que o escribín en 6 días, 7 días, non máis, en 2 ou 3 horas por día. Cantas páxinas eran? Eran 20 páxinas, exactamente. En eso son moi cerrado. Era o día 20 anos de cofradía, estudiantes, 20 páxinas, 20 poesías, son moito de cuadrar os círculos, non? Sempre me di a miña muller, eres obsesivo. Sí, son obsesivo, non? Pero é verdad que escribino, chegou un momento que o escribín, puxenlle un punto e fixenme unha pequena trampa, non? Paseillo a persoa de comunicación da Xunta de Cofradías para non ter que tocalo máis. Porque vin tantas caras durante esos días que dixen, si o modifico 17 veces... Claro, estou todo o día. Estarías 3 minutos antes... Exactamente. Entón, tiña claro, cando mo dixeron, deixei como 4 ou 5 días para reposar a idea, escribino en 10-15 días e deixei no ir. E xa pasou? E xa pasou. Pero foi un momento especial, non? 20 anos da cofraría, 20 e pico ti vinculado a Semana Santa. Sí. Supoño que este 2015, que non cadra con nada, non é 20 para nada, no. Pero bueno, que é moi especial para ti. Sí, é un ano especial, a verdade é que bueno, é algo que vai a quedar aí, non? Como digo eu, son esas pequenas cousas que algún día alguén se atopará dentro de uns anos e, bueno, polo menos será a túa testemunha de que participaches disto. Imos rematar con humor. Tamén, perfecto. Co paso do tempo a xente dirá, acordaste daquel ano en que Modesto fixo un pregón de 90 minutos? Sí, daquel tolo que lía 90 minutos, tamén é verdade. Pero despois dirá alguén, pero estivo ben, Estivo ben. Espero que sí. Foron 90 minutos que estiveron moi ben. Moitísimas grazas por ser Carlos, o gran embaixador, eu penso máis que pregoeiro, eu dende que te coñezo, eres o gran embaixador da Semana Santa compostelana e transmites esa paixón, nunca mellor dito, penso que é a palabra que mellor define, esa paixón transmites ya a calquera que este o teu carón. Son un máis, como eu che decía antes do baloncesto, pois estos son cousas de equipo, a veces bueno, pois uns temos a virtude de poder comunicar millor e nos toca estar diante da cámara, non? Pero, bueno, sin un equipo, sin unha xunta de goberno, sin un grupo de xente, imposible. Señor pregoeiro, señor presentador. Un placer. E amigo, gracias. Gracias. Amigo, eso é certo. Pero estamos falando de Semana Santa. Desfruten da Semana Santa desta cidade. Paga moito a pena. O grande, xa sabemos, está en Andalucía. Pero nós aquí temos procesións e imaxes que realmente, se lle prestan atención, poden quedar moi sorprendidos. Desfruten, agardo que desfrutaran tamén deste programa. Estamos en Santiago Sí e en Correo Televisión. Sexan moi felices.